Ribadumia chora o inesperado falecemento do concelleiro Pepe Lede. Tiña 41 anos. Segundo fontes próximas, atopábase de vacacións en Costa Rica cando sufriu un infarto. Aínda que foi operado de urxencia, nun primeiro momento conseguiran salvarlle a vida, permanecía grave e acabou falecendo por complicacións. Pepe Lede foi durante anos o líder dos socialistas en Ribadumia. Concelleiro dende 2011, cabeza de cartel nas eleccións de 2015 e 2019, formou parte do goberno local no municipio durante o tripartito entre os anos 2015 e 2019. Nas últimas eleccións municipais resultara elixido concelleiro do Grupo Socialista. Foi o segundo na lista que nestes últimos comicios encabezaba Javier Mougán. O Concello de Ribadumia, nada máis coñecela nova, emitiu un comunicado lamentando o pasamento do socialista en nome de toda a corporación. Dindel que era un home de carácter amable e cercano, sempre amosando o seu lado máis afable. Apuntan que traballou de xeito constante por construir unha Ribadumia mellor no seu labor como concelleiro. O escrito conclúe trasladando pesar á súa familia, compañeiros do Partido Socialista, achegados e a todas aquelas persoas que compartan a dor por esta perda. Ademais, en sinal de loito, o Concello decretou 3 días de loito oficial nos que tamén se suspenderán as actividades municipais. Dende hoxe, as bandeiras diante da Casa Consistorial ondean a media asta e cun crespón negro. Ademais, convocouse a toda a corporación, veciñanza e traballadores a un minuto de silencio este vindeiro sábado, 1:30 do mediodía, diante do Concello, como mostra de respecto e condolencias. O cadáver de Pepe Lede atópase nestes momentos na capital costarricense, San Xosé. Todo apunta a que non vai ser repatriado ata despois do 1 de xaneiro.